Preto duns 200 corredores chegados dende diferentes clubs de toda Galicia tomarán parte este vindeiro domingo na Pobra na sexta edición do Campeonato Galego de Trail. A proba foi presentada esta mañá coa presenza do presidente da Federación Galega de Atletismo, Isidoro Hornillos, entidade xunto coa Asociación Deportiva do Barbanza, organizadora da carreira. Se trata da 8ª carreira de montaña concello da Pobra do Caramiñal, que será a súa vez o Campeonato de Galicia de Trail Senior e Máster 1, Máster 2 e Máster 3. O lugar de saída e chegada será no Mirador da Curotiña e o percorrido son 23 km con 3 aproximadamente. Despois do paréntese obrigado do ano pasado pola irrupción da pandemia, a cita disputarase tanto na modalidade individual como tamén na de por equipos. Vai a ser o Campeonato de Galicia Absoluto, o Campeonato de Galicia Máster. Tamén haberá unha clasificación por clubes. Por primeira vez vamos a introducir este sistema con 4 componentes por cada un dos clubes e, polo tanto, creo que é un panorama tremendamente atractivo para os aficionados e, sobre todo, para os atletas que van disfrutar dun excelente circuito. Este ano modificamos un pouco o percorrido, prácticamente non salimos do concello, prácticamente estamos dentro dos límites do concello. Tamén esta proba está denominada os 16 cumes, xa que a parte da saída que é no lugar da Curotiña, saída e meta, pasamos pola Curota, polos Forcados, polo Alto do Castelo, Alto do Salgueiro, Alto da Lagoa, etc., pasando por sitios incluso excepcionales que a xente é dificilmente que visualice algunha vez se non é unha actividade como pode ser o lugar da Trema, etc., etc. Entre os favoritos a levarse a vitoria este domingo na Pobra figuran en categoría masculina os irmáns Martínez, Rubén e Carlos, actuais campión e subcampión galegos absolutos, respectivamente, do atletismo Negreira. E en féminas, a actual subcampióa galega absoluta, Eva de la Fuente, do Brión e Upersa Santiago.